Cada vez máis, os locais hostaleiros aproveitan as zonas públicas para aumentar os seus servizos e ampliar as terrazas. Unha situación regulada e normalizada, aínda que non en todos os concellos. Un veciño de Pollo denuncia que os bares e cafeterías da rúa Ramón Encinas de Raxó teñen máis terrazas das permitidas, provocando que os peóns non poidan transitar polas beiras rúas. As terrazas de aquí son extensións dos seus locales, camuflados como terrazas, e non pagan IBI, non pagan impuestos, aquí non hai autorización, aquí non paga nada. Aquí acaba septiembre e la fiesta se la paga el pueblo a los hosteleros. E yo non estoy dispuesto. Cambien de coches e cambien de todo, pero aquí non dejen ni un duro. Segundo o denunciante, o gran tamaño das terrazas provoca que os peóns e os coches teñan que transitar xuntos pola estrada nunha rúa moi estreita. A mí me afecta moito porque eu son viandante, son o último casi daqui da calle Ramón Encinas, mínimo 4 veces teño que cruzar esta calle. Si son viandante, os coches cos espellos retrovisores me tropezan a min cando estou verdadeiramente das calles, entre das terrazas. Por exemplo, esa que tes aí, que é o Conchas, non? Se unha persona pasa por aquí, como non hai limitación, se outra pasa por aquí, pois os espellos tocan dos brazos da xente. Gerardo xa se manifestou diante do Concello exixindo unha solución. Segundo explica, o goberno local defendeuse ao ser a estrada competencia de APLU, un organismo da Xunta. Aí meteron no 2019, meteronlles a multas, depende do valor da terraza, pois aí un que pagou 4.000 e 7.000 euros, non? Con orde de demolición. Todos teñen orden de demolición. Eles saben, pero non quero quitalo. A APLU, pois, volvínos a denunciar, Tibisai, que os conocedes, tamén os denunciou, e cada denuncia vai a vivir unha infracción, non? E logo, hasta que as quiten. O home continuará manifestándose ata que as administracións tomen unha solución. Polo de agora, está pendente dun permiso para cerrar a rúa durante 2 horas e facer a súa propia reclamación. Pois tiñen xa uns caldeiriños preparados, xa señalizados, coa señal de peatonal, e vou poñer uns caldeiriños en cada terraza con unha pedriña para que non leve o vento, e cerrarei a carretera, porque pondrei os 2 metros que me pertenece de paseo. En principio, as terrazas manteránse ata setembro. Nese mes está proxectado unha obra para mellorar as canalizacións, o que obrigará aos negocios a retirar as plataformas. Gerardo agarda que unha vez se retiren, se tomen medidas e non se volvan a instalar coas dimensións actuais.